Para min é un placer, que nos acompaña que a Melisa, a alcaldesa de Villariño de Conso, o editor Rafael Quintía, como ben dice, un amigo noso, Carlos Ares. Foi un placer levar a cabo este traballo con el, que traballou fondamente, non? Tamén dalle gracias a Justo e a Pepe Poltras por facer estas ilustracións tan boas, non? Tamén colaborou con nós José Benito Reza, que fixo un texto introductorio de moito valor, non? Porque ele coñece ben estas terras que polo tema do invernadeiro, non? Incluso eu andei con el pola zona da Ocenza, polas Mourueiras, ali en Veiga de Cama, onde hai unha mina romana, ali polo que baixa un regato do río Cabras, non? Un canal. Entón, quero dicir que Reza foi unha sorte tamén que el colaborara no libro, non? Tamén agradecerlle a Antonio Ares as fotografías que chegou aquí ao libro, e a máis xente que colaborou, non? A veciños, a Pepe, a súa filla, a súa muller de Sabuguido, a Elvira de Castiñeira, a Leandro Basteiro, a moita xente que ahora mesmo, a José Guerra, a moita xente que aparece en un listado de veciños que colaboraron, non? En realidad nos figuramos aí como autores, pero os verdadeiros autores do libro son esa xente que nos transmitiu os seus saberes, non? Da tradición oral, non? Sin eles non se podía facer este libro, non? Non sei, nada máis, non me recordo de máis xente, non? Que colaborara. Eu vou deixar aquí a palabra a Carlos.